Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Pois hoxe imos ca segunda parte do OBS. Que queres? Está o micro encendido, creo que está encendido. En serio me lo facer así? Pois fagámoslo así. Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Hoxe imos ca segunda parte do vídeo do OBS, no que no anterior deixamos así todo configurado para que xa non teñamos que fedear por aí moito máis. Se non o bichedes, queda aquí a ligazón na descripción. E hoxe o que imos facer é montar as nosas primeiras escenas e facer o noso primeiro directo. E imos facelo tanto para tanto se xogamos no PC como se xogamos cunha consola que conectaremos por un cable HDMI. Se tedes unha consola antiga e non sabes como conectala por HDMI, tedes tamén un vídeo fermosísimo no que vos contamos que cousas precisades. A ver aquí a ligazón tamén, e se non tamén na descripción abaixo. A cousa terro por aí. Unha vez tendo isto claro, abrimos o OBS en marcha. Se usades Streamlabs, o 95% das cousas que vos vou contar van a valer todas o mesmo. Igual cambia algunha opción, pero búscala un pouco e xa aparece. No OBS podemos configurar un número de escenas as que lle engadimos fontes e que logo temos que ver esas fontes no tema de son, pois podemos ir vendo a que volume van entrando. E logo entre as escenas podemos ter transicións e aquí teníamos o menú onde comezamos a emisión, comezamos a grabación ou podemos ir a algún outro tipo de opción. Entón, primeiro imos configurar unha escena. Neste caso, damos o botón dereito, imos a darlle a renomear, imos chamarlle só cámara. O que imos facer é unha escena na que só se nos vexa a nosa cámara a pantalla completa. Entón, agora o que temos é engadir unha fonte. Que é unha fonte? Pois calquera cousa que xere ou vídeo ou audio. Esta é a filosofía, non imos poder pillar calquera cousa que pola que entre ou saia vídeo ou audio. Entón, teríamos capturar unha xanela, capturar unha entrada de son, como pode ser un micrófono, capturar unha pantalla, como sería o noso monitor completo, capturar unha saída de son, o que sale por nosos altavoces, o queremos que tamén entre na retransmisión, capturar un xogo, que non é o mismo que capturar unha xanela, porque en teoría creo que utiliza outro tipo de optimización a hora de calcular, e igual, por exemplo, se no Steam nos sae que conseguimos algún logro, pois nesta xanela non saería ese logro ou esas ventadas emerxentes do Steam, por exemplo. Un diaporama. Isto, se vos digo a verdade, non o vi nunca. Isto creo que debe ser unha combinación de imaxes ou algo así. Logo fedello e vos conto. Dispositivo de captura de vídeo. Que isto, por exemplo, sería unha webcam ou unha capturadora, como a que vimos no anterior vídeo. Ou meter unha escena dentro de outra escena, que isto tamén se pode facer. Fonte multimedia, pois isto podría ser un MP3 ou un vídeo en MP4 que teníamos no noso ordenador. Unha imaxe, o mesmo, pode ser un JPG, un GIF, un PNG. NDI Source, esta non vos vai sair por defecto e falaremos noutro vídeo. Navegador, pois aquí sería a ligazón a unha páxina que teríamos. Vai non ser útil tamén para o tema chat de Twitch ou para outro tipo de cousas, que neste caso os do Streamlabs e de lo ter máis sinxelo e os de OBS vamos ter que recurrir a isto. Orixe da cor, pois creo que é un fondo plano nunha cor que escollamos. E texto, que sería pois un texto que queramos meter. Como dixemos, imos facer que entre só a cámara, entón iremos a un dispositivo de captura de vídeo como sería a cámara, poñémoslle, por exemplo, webcam, supoñendo que non teñamos varios, pois como eu só teño unha, pois isto, webcam, e agora aquí pedirínos o dispositivo. Vale, eu aquí teño un montón de trapallada, porque isto de VMix é un programa que descarguei e fíxome aquí un montón de cousas que non me sirven para nada agora mesmo, pero teño aquí a webcam, que a miña sería esta, que entón o que marco é Logitech Webcam. E o normal é que vos sai aquí, xa este fulano que sai aquí. Hola, que tal? Son o do vídeo. Cousas a configurar, como vedes, estáme saindo aí de fondo, pois como en formato 4 tercios, e realmente a webcam é de 16 novenos, co cal, aquí en tipo de resolución, poñémolo en personalizado, e agora marcámoslo en 1920 por 1080, que é o tamaño do noso lienzo, entón aquí xa estamos perfecto. Se o poñemos en a 720, porque logo imos ter a webcam moi pequeniña ou imos emitir xa en 720, pois tamén temos máis pequena, e logo aquí no fondo xa axustamos o tamaño, non vos preocupedes. Nada, 1080 queda, para non complicarnos.
E FPS aquí emparellar directamente os de saída. Pois así xa vai ir directamente co que teñamos marcados no apartado anterior que vos dicía dos frames por segundos, que creo que deixamos en 60. De momento non me complicaría neste aspecto. Se logo vedes que vai de tirón, pois sí que igual hai que tocar o tema dos FPS. E aquí hai unha serie de cousas que serían de cambiar un pouco as cores. En teoría así 709 non cambia moito, porque creo que determina se vai 701 cambian un pouquiño as cores, pero tampouco unha cousa tola, quero decir. E logo, pois aquí podes facer cousas como voltear verticalmente, en plan, por se na fonte de vídeo que teñades tedes algún problema. E tamén estas cousas mellor detección automática. En teoría, como a webcam ten micro, aquí vai vos captar e dester tamén un micro da webcam, ainda que probablemente se tedes un micro de verdade, bueno, entendede, un micro feito só pa iso, pois tiraredes deste en vez do da webcam. Ainda que tamén tedes a opción de dicirse, no, mira, que o micro que realmente quero que vaya ca webcam é este que hai aquí, ou este outro de aquí. Pero de outra maneira simulo facer manualmente para meter o micro manualmente, logo para non liarnos tanto. Así que isto deixamos máis demarcado. E logo temos aquí unha opción moi chorra, que é de configurar o vídeo, que entón salirá vos algún menú por aquí, como este, no que pois podes cambiar un pouco o brillo, por se está un pouco oscuro. Xa vos digo, non tocar moito. O seu vou deixalo aquí predeterminado, vale? Eso, saturación, contraste, por se podedes facer tocar un poquinho para que se vexa mellor a imaxe. Ainda que o básico vai ser sempre iluminar ben a sala, porque senón non hai outra opción. E tamén control de la cámara, pois ás veces é interesante. Eu, por exemplo, agora teño un pouco de zoom metido. Realmente o que pilla a cámara é isto. Entón sale aí Sonic, pero eu realmente bueno, tapando así un poquinho. Fago un pouco de zoom. Non fagades moito zoom, porque isto é zoom trapalleiro digital, co cal se facer moito zoom logo, ahora está visto en pequeno non se nota, pero logo en grande pois sí que xa ides perder calidad. Entón, o básico necesario para que o encadre vos quede mellor, tedes aquí panorámica un pouco, que sería unha vez que facedes zoom, pois canto podedes mover para corrixir o encadre, e tamén inclinación, que sería o mismo, pero arriba e abaixo. Entón iso, o zoom o mínimo posible que vos faga falta, pero sí que usalo un poquinho para que o encadre vos quede ben, porque o zoom que fagades, calidade que perdedes. Vale, unha vez que este é o plano que nos gusta, supoñamos, aceptamos. E entón vedes que aquí en fontes temos a webcam, que entón isto é unha cousa que podemos ir colocando donde que iramos. Como esta vai ser o plano no que chame a escena, como esta vai ser a escena na que vai ser só cámara, pois imos pensar que isto é só, pois en plan, para dar a benvida, que nos vexe xente grande. Hola, que tal? Hoxe imos a xogar a The Witcher 3. Pero se nos queda un pouco soso, que podemos facer? Pois se temos o logo da nosa canle, pois podemos darlle aquí, engadir fonte, imaxe, chamámoslle logo Recuncho neste caso, porque vai ser o logo de Recuncho Gamer. E entón aquí tedes que ir aos vosos arquivos de ordenador, en examinar, entón teríades que buscar, teño xa aquí, pois no meu caso vou usar, claro, ten en conta que usade mellor, para isto mellor formatos con transparencia, como pode ser un PNG. Entón temos aquí este de aquí, Recuncho Gamer, que agora mesmo pois tampouco queda moi ala, entón vedes que aquí abaixo está xa o logo, entón aquí, tirando polas aspas, escolleríamos. Se non tocamos nada, vedes que non volo deforma, vai sempre guardar a mesma proporción que ten que ter o logo. Pero se mantedes, por exemplo, o Shift, vai vos deixar facer cousas destas, mantendo o Shift antes do clic. Se soltades o Shift, pois volve aos proporcións orixinais. Pois bueno, deixar por aquí. Teño que facer un logo que teña así un pouco desombrado para que non moleste. Pero bueno, entendendo que este logo tamén lo usaremos con fondos máis planos e non haberá tanto problema. Así que deixaríamoslo aquí. Mira, aquí vese ben. Aí está. Entón xa teríamos a nosa escena para falar ca webcam e todo isto. Entón agora o que necesitaríamos sería crear unha segunda escena. E podémoslo facer de dúas maneiras. Dándolle aquí ao máis e poñendo unha nova escena. E comezamos con unha escena nova de cero, que eso é plausible. Ou podemos aproveitar que temos esta, xa que temos metida aquí a webcam e o logo, e duplicala. O que pasa é que esta vou chamar gameplay, que vai ser un pouco pois a escena que vou usar para o gameplay. Entón, nesta escena vou
a ter a webcam, que xa teño metida, vou ter o logo da miña canle para que se sepa que estou retransmitindo eu e que a xente o teña localizado. O que pasa que agora vou meter tamén unha imaxe do xogo. Co cal, de momento vou ir facendo sitio así para que non moleste. Probablemente me coloque por aquí, o logo vou deixar aquí, por exemplo. E agora teríamos que engadir o noso xogo. Aquí hai tres posibilidades. Se estamos xogando no ordenador, pois sería abrir o Steam. Imos abrir, por exemplo, Sonic Forces, por que non? Aquí temos o Sonic Forces aberto. Bueno, como vedes, eu teño en modo ventana, pero en principio pantalla completa valeríamos. O que pasa que en pantalla completa xa sabedes que teríades que ir entrando e saindo do xogo. Temos o xogo aquí polo fondo funcionando, vedes? Vedes aquí que está o icono que está funcionando. Entón agora o que sería darlle aquí ao máis no apartado de fontes e darlle a captura de xogo. Entón, vou chamar, por exemplo, Sonic Forces. Ou podedes chamarlle nome en plan xogo, e con cada emisión cambiades o xogo co que vaiades usar e non hai problema. Entón, modo, calquera aplicación a pantalla completa. Neste caso non, porque non teño xogo a pantalla completa. Entendo que se isto estuvese a pantalla completa pillaríao. Capturar unha xanela específica. Vale, pois eu normalmente tiro con este. Entón aquí vedes que me salen todas as xanelas que teño, como están a calculadora. Ostras, teño a calculadora aberta. Non a vexo. O Spotify, o Streamlabs que estou grabando, ou o Sonic Forces. Entón, doy a Sonic Forces e vedes que aquí xa aparece. Ás veces non aparece directamente aquí, tedes que darle a aceptar, non vos ralledes polo tema. E tedes a opción de se que queres que capture o cursor cando pasedes por enriba ou non. Depois eu vou no quitar. E tasa de captura, pois ao final vos vedes e ides vendo tamén que canta latencia, ou sea, canto retraso entre o xogo que pasa e que chega ao OBS ou Streamlabs, tarda. Deixado normal. Entón, aquí temos a captura da ventá, que neste caso, como a ventá creo que está a 1080, o sea, a 1280 por 720, pois vedes que aquí deixanos un oco. Co cal, neste caso, estirarimos. Se xogamos co xogo a 1080, pois nada. Problema, que pasa aquí? Que agora puxen isto en grande e tápanos. Pois aquí, en fontes, veredes que o que está máis arriba é o que vai estar diante. Entón, se o pasamos para baixo todo, vai ser o que este máis ao fondo. Co cal, volvemos estar aquí. O de Recuncho Gamer agora nos queda moi ben, pois movelo para outra zona que este máis segura. Pois xa vos digo, este Recuncho Gamer teño que darse aquí unha volta para que se vexa un pouco mellor, pero bueno, así por lo menos non choca co de Sega. Vale, entón de momento temos o xogo funcionando e vemos que aquí hai un pequeno son que tamén o está descendo vos. Bueno, vexa un pouco para vos, digo, que cando teño activado o xogo hai como unha música, non? E vedes que aquí está activado no son do escritorio. E cando paro de ter o xogo en modo aberto, pois porque o xogo parase para o son. Entón por aquí teríamos xa o son do xogo capturado. Se vemos que está moi alto ou que sexa, baixámoslo aquí un pouquiño, volvemos ao xogo e revisamos a que volume está. O ideal, se a xente quere escoitar o xogo a tope, pois telo rozando os puntos amarelos. Por aquí estaría ben, un pouco máis non pasaría nada. E aquí estaría. Entón, o noso xogo estaríase a capturar. O que non se está a capturar de momento é o micro que usamos. Así que é o seguinte que imos a facer. Imos a engadir unha fonte de audio. Engadir captura de entrada de son. Imos a chamar micro tocho, que é este de aquí do medio. E agora, pois temos que saber cal deles é. Neste caso eu sei que no meu caso é o análogo 1.2 porque é a Focusrite o que estou usando, pero se vos teríades que aquí tería que aparecervos pois o nome do voso micro ou como está recoñecido. O sea, vede que non é nin o micro da webcam neste caso, nin o micro que vou ter enchufado no mando da Play. Neste caso vou coller este. Entón, isto non vos preocupedes, pola marca de tempo, aceptamos. E vedes que aquí aparece isto de aquí que pon micro tocho. Se non o ledes ben, digo que aparece micro tocho. E tedelo modulando xa. E vedes que de feito está a un volume bastante por enriba do de música. De feito, pois agora terías probablemente que regular aquí un pouco o micro. Ás veces igual tamén é bo baixalo. Se tedes no propio Windows unha maneira de baixalo. E o interesante é que o volume do xogo
non vos pise, este bastante por debaixo. Logo verá algún truco para tamén facer que se axuste, pero iso vou ver no vídeo que nos dediquemos ao tema audio. Entón, vamos dar aquí un momento ao xogo. Entón, vedes que aquí a música está por abaixo. Non molesta, en principio cando falemos iso vaise regular. Vale, temos aquí un problema co logo, pero isto é dicindo logo. Vedes que eu de momento como moita pantalla? Pois nada, podo facer máis pequeniño. Pero igual decides, mira, é que eu agora mismo non necesito que se vexa este lateral por aquí nin este lateral por aquí. Pois podemos recortar a imaxe. Como se fai dunha maneira super rápida? Mantendo o botón Alt e logo facemos clic por un vértice, neste caso na horizontal, e vedes que aí está a franxa verde. Pois aquí o que estamos facendo, en vez de encollernos, é reducir o espazo que temos aquí de aire na pantalla. Vale, e imos facer o mesmo. Mantemos Alt e pulsamos esta guía e quedanos isto así. Imos a ajustar un pouco máis, porque non lle quero ver a camiseta que ya tapa o micro, pois poñémolo así. E un pouco incluso por arriba tamén. Pois veña. A ver, isto hai que ser pulcro, igual buscar que quede un formato máis cadrado, unha cousa así. Pois temos isto. Todo isto xa digo, mantendo Alt e facendo clic. Entón agora, poñeríame así. Entón, vedes que ocupa moito menos espacio e a información que hai na imaxe na cámara, pois está moita máis curriña, non? Tamén logo te de cuidado de non movermos moito, porque saides do plano. Pero, bueno, é unha maneira de que non vos estorbe o webcam. E a partir de aquí, temos isto de webcam que non estamos usando porque non está recollendo son. Entón o que facemos é botón dereito sobre esta fonte e damoslle a agochar, porque así non nos molesta. Así só temos que controlar os dous volumes que imos usar. Unha que é o son do escritorio, que sería o que está sonando no ordenador, que neste caso vai ser o xogo en cando temos en primeiro plano. Vedes que aí volve a ter vidilla. E logo o son do noso micro que imos ter así nos vermellos, así por esta zona, que non chega a facer toque de todo e se tiraría. Problema que podedes ter, se vos fixades, o son do escritorio ten como dúas barras e o micro só está soando por unha. Eso é porque estou usando unha tarxeta que ten dúas canles e ao falar o micro por unha, pois está chegando só por un lado. Como solucionamos isto? En caso de que vos poda pasar unha cousa así, que unha fonte só soe por un lado, pois sería facer botón dereito na zona dos donde está o mesturador de son e iríamos a propiedades avanzadas de son e no micro que está pasando este problema de que só soe por unha canle, marcamos mono. Co cal o que vai facer é o que chega por unha canle soa, vai no duplicar e mandalo pola outra canle tamén. Isto a nivel moi básico sería xa para ter un pouco. E entón logo, se queremos ir cambiando a escena con só facer clic, vedes que vai cambiar desta pantalla completa a cambio a gameplay. Entón, problemas que vamos ter. Se estamos co xogo a pantalla completa e queremos durante o xogo cambiar a outra escena, aí é cando nos poden vir ben os atallos para que igual pulsando Alt R, ocurreseme, por exemplo, pois cambie a da webcam mentre estamos xogando, en plan, porque se hai que facer unha pausa, en plan comentar, bueno, esta parte do Sonic é unha bazofia. Entón, con un ratallo, volveríades a tal, sen ter que andar saindo do xogo a pantalla completa, ir ao OBS, darlle o clic, sabedes? Pero tamén entendo que de momento non va a ser remisións tan dinámicas, en plan, saudamos, logo poñémonos ao xogo e aí quedamos ata que rematemos. Entón tampouco nos preocupa tanto. Pero por dar ideas. Que pasa se en vez de un xogo que este no noso ordenador queremos xogar a un xogo que este nunha consola ou nun dispositivo HDMI? Para saber como conectar a consola vía de HDMI, tedes un vídeo xa na canle que fala un pouco desas cousas. Únicamente, cada vez que digo VGA, sabede que é RCA, poner na descripción, pa diante. Nese caso, teríamos que ter conectada a capturadora, neste caso un HDMI, e pola parte da entrada, de por aquí, meterlle o sinal HDMI da nosa consola. Entón, hoxe imos probar, por exemplo, Cadrencast que temos aquí. Se lembrade esta caixiña que vos falaba nese vídeo, pois como ten salido VGA, meterémola por aquí. Conectaremos... VGA non, RCA. Saída RCA. Se non, buscade cable vermello, branco e amarelo e así sairemos. Entón, conectámoslo cada un no seu. A salida de HDMI deste aparato metémoslo no da capturadora. Entón, temos isto aquí. Aquí na capturadora. A capturadora está conectada ao ordenador. E entón o que faríamos é unha cousa semellante. Temos esta escena gameplay, imos duplicala.
poñer gameplay retro, por exemplo. Digo ya retro porque vai ser con consolas que non sexan en panorámico, 16 novenos, como este vídeo que estades vendo agora mesmo, senón que en 4 tercios, como as teles antigas. Entón, aquí o que imos facer é, en vez de borrar o que chamamos Sonic Forces, que é unha captura de xogo, vou a invisibilizar para que non a vexa de momento, e vou engadir un novo dispositivo de captura de vídeo, que neste caso sería a capturadora. Entón, imos poñer captura retro. Ollo, que a capturadora podemos meter unha consola máis recente, como unha Play 3, Xbox 360 e calquera máis recente por HDMI. Entón, dispositivo sería neste caso a Game Capture HD 60, que é o nome da nosa capturadora. No caso voso, pois o nome da vosa capturadora. Daríamos, e de momento cheganos un pantallazo azul. Por qué? Porque non encendimos a consola. Encendemos a consola. A ver se funciona, que sae outra. Ui, e aí está. Aí cheganos un sinal, de momento non moi nítido. Vale, sí, xa está. Pero vemos que temos aí. Entón, tipo de resolución personalizado. En este caso, son os da opción de 1280 por 720, porque é o que temos agora mesmo seleccionado co aparatiño ese, que nos deixaba escoller entre 720 ou 1080. É o mismo, emparellar todo o mesmo que puxemos, todo isto. De momento non nos complicamos nesto, se vemos que nos chega sin alta. O problema que imos ter aquí, o que vos dicía, é unha consola que é a 4 tercios e realmente aquí estamos la capturando a 16 novenos. Entón, o que temos que facer é, para respetar o tamaño, é intentar axustala. Poderíamos facer de dúas maneiras: ir co Shift e facer así un pouco para que vexamos que queda máis ou menos ben, e a partir de aí, pois, estiramos. O seu é, sobre a fonte da captura, darlle ao botón dereito, ir a transformar, editar a transformación, e aquí no tamaño forzar, e aquí o que faríamos é estricar ata os límites, e aquí no tamaño da caixa contedora poñerlle un tamaño que sexa 4 tercios, como pode ser 400 por 300 ou 800 por 600, 1500 por 1200. Pasa que aquí xa se nos vai sair un pouco, non de todo, porque realmente ves que nos deixa marca. Entón, por exemplo, 1500 por 1200 probablemente apañedes. Entón, o mesmo, teríamoslo xa aquí. O que sí que agora xa xustaríamos. Entón aquí igual, o que vos dicía, mantendo Alt, recupero outra vez o ancho de toda a imaxe esta, e axusto máis un pouco para que me quede co espacio que sobra. E nos quedaría así un pouco todo isto. Recuncho Gamer tamén axustaría para que non me comen os bordes do xogo. Vexo que teño algún problema co lector, que non me arranca o xogo, pero eso é cousa da Drinkas, que teño que miralo. Vale, entón agora que pasa? Que pasa aquí tamén? Que temos aquí un novo son, que é este mesturador de son, que ahora, como vedes, cada vez que cambio no menú, aínda que vos non oides escoitar agora, pois entra o son. Aí o mesmo, nivelaríamos o nivel de volume do xogo a través desa cousa que captura retro, que é o volume que nos vai entrar pola capturadora. Xa vos digo, xusto ahora que a Drinkas teño a parva e non me está lendo o xogo. A ver se agora quere tirar. Está lle custando un pouco. Nada. E agora teríamos isto. Se queremos que nos quede un pouco máis bonitiño, porque temos aquí esta zona negra que non nos aporta nada, pois veremos en próximos vídeos como podemos meter un chat. Pero mentres o que imos facer é poñerlle un fondo. E como se fai? Pois xa o miramos antes, engadir. Engadimos imaxe. Vamos chamarlle fondo. Entón aquí escolleríamos a imaxe. Vou poñer unha cousa random, Entonces, por exemplo, esta imaxe de The Walking Dead que teño por aquí. Entón, cargaríamola, perfecto. Que pasa? Que agora nos tapa todo. O que xa fixemos antes. Mandámola para o fondo, para baixo de todo, porque entendemos que o que vai quedar tal. E quedaríanos aquí. Que agora sí que podemos xogar, como non vai estar dentro do cacho, pois podemos movela un pouco así para que se vexa algunha parte que nos pode interesar máis. E témola así un pouquiño, tamén vendo que non moleste co logo. Xa vos digo que o logo ahora mesmo non o teño moi ben optimizado para isto. O seu sería ter un fondo máis plano, para que non moleste todo isto, pero
desta maneira pois teríamos así un pouco máis de control sobre o fondo. Vale, entón temos estas tres esceas, en que realmente soimos usar dúas neste caso porque soimos igual ir desde a cámara principal ata o xogo, que neste caso podería ser o que temos na consola antiga, na Dreamcast, ou o Sonic Forces que temos cargado aí polo fondo. E vedes que entre plano e plano hai como hai unha pequena transición. Isto é aquí nestas transicións de escea, que temos varias, como pode ser esvaecer, que é a que estamos vendo, esvarar, chamase esvarar, que o que vai facer é unha cousa así. Entón, se a temos activada e agora facemos isto, vai ser unha cousa, ei, que tal? Ei, que tal? Podemos xogar con máis delas. Outra que pode ser diapositiva. Pois ver esta diapositiva, vemos que un pouco é parecida. Podemos cambiar a orientación, que en vez de ir pola esquerda veña de arriba, o sea, vaya para arriba. Entón sería o mesmo. Para cambiar entre esceas, teríamos este efecto. Tampouco vos volades todo, porque ao final isto xa vedes que é unha cousa, tampouco lle ides dar moito uso quizá, pero dar un pouco máis de dinamismo. A que é interesante é este que chama aquí púa, aínda que se estades en español chamaranlle Stinger, creo que é. Que o que consiste é que entre transición e transición mete un vídeo polo medio. Entón, ese vídeo temos que cargalo nós. E o ideal é que sexa un vídeo que ten transparencia. Entón, imos ver con un exemplo que escarguei. Pero buscades Stinger Transitions Video Free e tedes aí un H delas. Teño aquí un que se chama Rafa, que usamos no Obradoiro do Carballo Interplay. Xa vos aviso de tal. Entón, vemos vista previa transición. Claro, o que hai que vedes que é un vídeo que é como esas dúas cortiniñas que se pechan en diagonal. Claro, o que hai que buscar é o tempo no que xusto está todo pechado para que cambie de A a B. Entón, eu sei que este máis ou menos vai estar polos 500, a ver se así está ben, polo medio segundo. Entón, vedes que agora entre o A e o B non se ve a interfaz. Entón, isto como quedaría logo? Se temos aquí isto activado de púa, pois agora sería unha cousa así. Entón, vedes que entre vídeo e vídeo aparece unha rafaguiña. Claro, isto se logrades facer un vídeo co voso logo ou que sexa, que sería un vídeo con transparencia, pois isto logo quedavos moi xeitosiño. Cando non tolea, porque agora está facendo alguna cousa rara. Non sempre está facendo ben o paso. Agora sí. Agora tamén. Entón, bueno, é unha maneira moi xeitosiña de se aparece logo o voso por diante outra vez. Bueno, é unha maneira de que quede máis pulcra, un acabado así como máis profesional. Pero de verdade que xa tedes bastante curro antes, co cal tampouco me metería. Vale. Antes de poñernos a emitir, quería comentarvos o modo estudio, que neste caso o que temos é a dereita sería o que estamos emitindo e a esquerda sería un pouco ir preparando o que imos ter logo. Pois imaginade que eso, en algún momento queremos ver que tal se está vendo a cámara, non sei que, en grande, porque aquí, por exemplo, non vexo nada, pero imaginade que aquí ahora mismo o ves un gato. Vaites, mira, aí hai un gato. Pois nese caso, pues veríamos que, bueno, igual hai que botar o gato. Neste caso non, porque aquí somos gatos friendly, pero para ver se ves alguna cousa. Entón, no momento que este feito, que en transición teríamos que ter cargada a de púa, e daríamos aquí a transición e xa iríamos ao seguinte plano. Entón aquí deixasnos outra, que sería outra escena, para ver cal é que iría logo. Isto ten máis sentido xa para cousas en que igual estemos nos máis centrados en realización só que estemos tamén facendo streaming. Como agora mesmo todos somos un pouco mulleres, homes orquestra, pois esta parte non hai de usar tanto. Co cal probablemente estemos neste modo normal, no que simplemente con darlle o botón, pois xa vos fai este cambio de... Vale, temos listas as esceas que imos usar para o streaming, pero sempre está ben ter unha escena para cando imos comezar o streaming que non sexa moi abrupto, porque entre que lle damos a comezar a transmisión e entre que comeza a transmitir hai un período aí que non sabemos moi ben. Entón o seu é ter unha especie de pantalla de espera de que imos comezar. Entón crearíamos outra escena, esta vez de cero, chamámoslle intro, por exemplo. Vemos que nos fai a rafaguiña. Entón, pois aquí o seu sería preparar unha imaxe ou un rótulo que diga benvidos á canle de Reconcho Gamer, neste caso, comezamos nun Sinres, que de momento non é o caso. Aquí de feito vedes que podo engadir algunha das fontes existentes como é o fondo, pois vou usar o fondo, que ben, poñamos que está a nosa canle que nos interesa. Entón,
ou tuneamos a imaxe para que xa teña o texto, ou senón imos aquí e imos a texto. Eu recomendo vos neste caso si facelo desde fora, porque é un pouco engorroso o tema de meter o texto, porque basicamente aquí seleccionaremos tipo e tamaño de fonte. Intentad escoller unha máis ben grande, porque senón, se as tirades logo vai pixelar, ou sexa que aquí non vos cortedes con poñer o que sexa de grande e logo xa o encolleredes e non perder a calidade, pero se o facedes ao revés sí que vai pixelar a fonte. Pois nada, aquí, tamaño 222, si imos lo facer, efectivamente aquí imos pola risa, imos poñer Comic Sans. E que tal? Benvidos, aí. Benvido, aí. Transformación de texto, nada, aquí podemos seleccionar se queremos que todas vayan minúsculas, mayúsculas ou tal. Escoller a cor, que imos escollela pois verde. Ainda que podemos facer un degradado, entón que vaya de verde a branco, por exemplo. Pois veña, a branco. Non, imos poñer, para que vexades que isto se pode cambiar, de verde a cian. Se bloquea esta cousa aquí que é preciosa. Por se vedes que non se ve moi ben, pois podes poñer unha cor de fondo, que seleccionáis aquí, estaría en negro, e cambiando a opacidade, vedes aí que hai como un recadro que sai formando aí atrás, verdad? Vedes? Sí. Vale, entón, isto por se vedes que polo fondo non nos quedaría ben, tal. De todas maneiras, isto é un pegote mal feito. O sea, agora mismo Antón Galiza Inowall no Twitch, se está vendo isto, está xa dando ya dislike ao vídeo. O mellor, colle do Photoshop ou incluso Paint, non vos máis, que probablemente podes tunear a imaxe para que vos quede xa directamente ben. Pero bueno, é un recurso, pois se tedes que poner alguna cousa rápida, algún rótulo, que sepades que tedes esta opción de texto para poñer. Entón, o seu sería comezar con esta escena. De feito, imos comezar a transmisión. Imos preparar aquí o Twitch. Imos ir ao Twitch, aquí. Aquí tedes o Twitch de Recuncho Gamer. Iríamos a nosa icona, damoslle a panel de control do creador, xestor de transmisión, que aquí é onde vos vai aparecer se estamos en directo ou non. Entón, unha vez que estamos listos, daríamoslle a comezar emisión. Aquí, como vedes, como yo puxamos antes, confirma que queren iniciar emisión. Sí. Perfecto. Neste caso, ainda que estemos falando, como vedes, como aquí non metín o micro, nesta escena podemos falar o que queiramos, que non vai sair. Sí que está usando o escritorio, entón se tivemos o xogo activado, vai sair a antena. Que queremos que se vexa un pouco mellor, queremos meter esa imaxe do xogo aí tamén na entrada. Pois poñemos un botón dereito, copiamos, ímonos a intro, pegamos referencia, eso quere dicir que van a aceptar todos os cambios que podamos, e agora poñemos así un pouco máis pequeniño e poñeríamolo aquí. Entón está o xogo soando, estaría, imos ao Twitch e vemos que aquí xa estaríamos en directo. Refrescamos página, porque a veces isto vai un pouco lento. Entón aquí xa vemos que estamos en directo no Twitch. Levamos xa como un minuto casi. Entón aquí a xente xa empezaría a sumarse, comentar, devolverse super tolo e todo isto e tal. Entón aquí xa sabemos que estamos no aire. Tamén podemos comprobar no móvil ou un dispositivo, pero isto é para que o vexades. Entón volvemos ao OBS e cando estemos listos, pois o que falamos, poñemos só a cámara. Hola, que tal, benvidos. Se xusto alguén está en directo está flipando, porque isto é o vídeo que estou facendo hoxe para a proba e vou cortar xa en nada, pero bueno, en fin. Entón xa comenzaríamos, damos benvida, non sei que, bicos, abrazos, non sei que, e xa nos poñemos aquí no modo gameplay, e xa neste momento xa podemos olvidarnos un pouco máis, aínda que sí, estar pendientes do chat e do móvil ou donde queramos ver, ou se temos dúas pantallas, pois na segunda pantalla, e xa aquí cambiaríamos xa ao xogo directamente. En este caso teño en ventana, pero poderíamos ter en pantalla completa, e comenzaríamos partida e a xente xa que quede encantada co que fagamos e todo isto. Unha vez que rematemos, aquí está o xogo este aí. Unha vez que rematemos, volveríamos ao OBS. Se eso se queredes, pois cambiamos outra escena en plan, hola, que tal, imos despedirnos co vídeo de hoxe. E unha vez rematado, damoslle a deter emisión. Confirma que quere deter emisión. Sí que quero. Detendo emisión. Ahora en principio xa estamos fora.
o mismo, voltamos se queredes o Twitch para comprobalo, e vedes que aquí quedei conxelado no momento, eso quere decir que sí que rematou a retransmisión. Refrescamos e xa poñera que non estamos en directo, seguramente. Efectivamente, non estamos sin conexión, eso que non estamos en directo. E xa remataría a conexión. E en principio, todo un éxito. De todas formas, cousas que a veces de momento igual non podes percibir, porque eu de momento que vos dixen dos volumes, vedes que é moi intuitivo, é máis ben de ver por aquí e fiarvos que o que se teña que escoitar ben que este polo amarelo, o que teña que estar de fondo que non toque o amarelo. E así estaría. Vale, que problema vedes que hai aquí agora mesmo? Vou facer así en modo pregunta. Que me falta nesta escena que non vai soar o micro agora mesmo? Estas son de escritorio, pero fáltame meter o micro. Pois este tipo de cousas te delas en conta. Se xusto nos pasa en directo e non que lo flipamos, sabemos que temos o micro aquí, entón faríamos un micro tocho, copiar, imos a súa cámara, botón dereito, pegar, e aquí nos mete o micro tocho. Ollo co dos atallos control C, control V, que ás veces gripa un pouco e non fai moi ben caso, senón botón dereito. Que isto, por exemplo, pasaríame agora mesmo, que se hai xente, comezo a falar e xente, non te escoito, pois iríamos rapidamente aquí a gameplay, copiamos, pegamos e vista. Se queremos que non se vexa o cambio, pois faríamoslo desde modo estudio. Que son cousas que poden pasar no directo, vea que tamén ter a maña e un pouco estar fresco para poder solventalos. E pouco máis, espero que non fose moito tute, espero que se entendese máis ou menos cousiñas. En calqueira caso, as preguntas que querades por aí poñedelas nos comentarios deste vídeo no YouTube, intento respondelas ou intento xa respondelas noutro vídeo no que queirados. E tamén, se queredes algunha cousa en concreto, saber como se fai ou como se pode facer, pois tomo nota e tamén así o preparo para vindeiros vídeos. E nada, así foi este Recuncho Gamer hoxe, un pouco máis recuncho streamer. Agardo que o vídeo servise de algo. E nada máis, lembrarvos que estamos en redes sociais, en Instagram, Twitter, TikTok, en Facebook como Recuncho Gamer, buscades todo xunto, saerá vos Recuncho Gamer, que no Twitch estamos en twitch.tv/Recuncho Gamer, dadelle un like aquí ao vídeo, que así axudades a que teña un pouco máis de visibilidade, e tamén suscribidevos e dadelle con campaniña para que vos avise cando hai un vídeo, que vai ser normalmente martes e venres, pero para semana que ven igual hai algún máis, así que xa vos avisa aí se dades ao botón da campaniña. E nada máis, saúdos de Iago Gordillo, te debo a fin de semana e coidadevos.